Ada Colau en Cataluña tamén é un personaxe de consenso, é un personaxe que ten unha trayectoria indiscutible e que é moi complicada de atacar para as forzas do réxime. E entón quero decir que se intentamos articular algo parecido aquí na Coruña, dunha candidatura da Unidade Popular que xa non vai ser exactamente un sumatorio de siglas, sino que de feito, efectivamente, certos parte do público ocupe o escenario, ás veces tamén as dificultades están á hora de construir eses consensos sobre figuras de liderado que señan máis ou menos aceptadas por todas. E ademais, xa se falou aquí nalgún momento, unha especie como de programa de mínimos que poida ser asumido por todo o mundo, non?